Esta mañana el alcalde de Ourense, Francisco Rodríguez, recalcaba lo que supondrá la aprobación del plan de reforma interior de As Burgas. También mostraba su malestar con la Xunta por su dejadez con los centros de salud de O Couto e o 21. É un avance importante, é un paso importante para conquerir os obxectivos que nos plantexamos a respecto deste entorno e, efectivamente, hoxe aprobamos tamén no PERI, mañá vai ir ao pleno a aprobación provisional da modificación e, sobre todo, creo que é importante destacar, digamos, que a vontade que hai por parte de outras administracións, chámese industria, chámese patrimonio, que concordan 100% con nós no traballo que estamos facendo, e en ese sentido eu creo que é positivo para a cidade porque nos permite, digamos, que dar ese paso máis necesario para abordar os proxectos que hai para este entorno tan singular que é o corazón da cidade de Ourense. Isto é outro tema que empeza a ser preocupante. Aquí había uns compromisos do goberno anterior a respecto da ubicación dos centros de saúde, donde o Concello asumiu o que é a súa responsabilidade, que era poñer a disposición da Xunta os terrenos. Nós tivemos que adquirilos, tivemos que xestionalos, tivemos que facer modificacións de planeamento, tivemos que registralos e desde fai xa bastante tempo temos a disposición deles. Incluso fixemos unha inversión importante como é de 21 de casi 400.000 euros para facer o desmonte, non? Estamos á espera de que a conselleira nos explique que realmente o que vai a facer e cando vai a facer, porque nós recibimos unha carta fai aproximadamente un mes e algo donde dicía que estaba previsto levar a cabo a construción destes edificios, pero non sabemos nada, nin cando, nin como, nin con que financiación